tataki de atún y filetes de atún con un toque marinado. Campos, todo el sabor del mar en tu mesa. Que tal, festeiros? Comezan as festas do Nazareno e como non podía ser doutro xeito, o noso equipo estivo alí para gravar o inicio o venres cun bo pregón como toda boa festa. Este ano a mans do xornalista Manuel Gago. Imos a velo. En primeiro lugar, eu debo dicir que non é doado expresar emoción que se sinte o subir ao balcón do Concello nun día tan especial como este. Debido á miña profesión, eu teño falado en todo tipo de lugares. Teño falado en paraninfos de universidades medievais, teño falado en consellos de administración de empresas, teño falado en salas de conferencias en universidades en Nova York, en todos os sitios de Europa, pero tamén en sitios moi opostos, en pubs, en castros, en palleiras, en tascas, en capelas, en covas. Pero nunca ata hoxe tive a oportunidade de falar desde o balcón do Concello. Desde un balcón do Concello. Me sinto un pouco como Pepe Gisbert, en Benvido Mr. Marshall, non? Coa presión de ter que darvos unha explicación, como é, non? Pero bueno, menos mal que non son o vos alcalde, o vos alcalde está aquí ao lado, se vostede que dar explicacións, que vos las dé a él despois desta sesión, desta charla. O poeta Rainer Maria Rilke, un poeta alemán, é autor dunha frase que está chea de verdades. El decía que a verdadeira patria dos homes e das mulleres é a infancia. Eu levo conmigo sempre esta frase para saber quen son e de onde venho. Vivir nunha infancia nun lugar como a Pobra do Caramiñal é unha inmensa sorte, porque vivir, de alguma forma, no mellor das tres Galicias, a Galicia mariñeira, a Galicia labrega e a Galicia urbana. Temos esa inmensa sorte. Matamos tamén o tempo das festas, no domingo do Nazareno, dun xeito non moi distinto ao que comezamos. No noso día grande, celebramos o difícil equilibrio entre a vida e a morte, entre a saúde e a doenza, e incorporamos con respeto o seu símbolo máis evidente, os cadaleitos, o centro do noso mundo dos vivos. Camiñamos con eles e logo imos tomar o verbo a Alameda, mesmo sen ser moi conscientes pola forza do costume que facemos todos os anos de tan extraordinario asunto. Como pobrense, eu sinto-me orgulloso dunha vila como esta, que nestes tempos nos que a morte mal vista, e mesmo moitas veces agacha,
Preservamos con orgullo as tradicións coas que os nosos vellos nos enseñaron mellor a convivir coa morte. Estou convencido de que se un día se nos aparecera a parca ao xeito antiguo, coa súa gadaña, co hábito negro, o primeiro que faríamos sería convidar a ir de chiquitos con nós pola Rúa do Extremo. E así tanto para saber que a escasos metros da porta da miña casa no castelo conservábase a única memoria viva dunha das revoltas máis importantes da Europa medieval. E sentín orgullo de ser da Pobra do Caramiñal e de ter como festa grande un día que empeza con alboradas e antigos himnos. Un día no que os veciños nos compartimos os problemas que guardamos ocultos coas nosas familias. Un día no que temos esperanza de días mellores e que lle damos as grazas, 500 anos despois, a un valente heroe que derrubou os muros que nos oprimían. E compartímolo con miles de persoas que veñen ese día a celebrarlo connosco. A comarca do Barbanza está a cambiar, con moita rapidez. E nada é xa o que era. O poder, a economía e o traballo foron cambiando de mans. E cada concello debe pensar que quere ser no presente e no futuro. Eu ben sei onde está unha parte importante do futuro da nosa pequena vila. Na riqueza do noso gran patrimonio cultural, material e inmaterial, e nos bellos rituais que fan a vida e a morte máis próximas e, por tanto, moito máis humanas. Vivan os veciños de Santa Cruz de Leso. Vivan os veciños de San Isidro de Pozuelos. Vivan os veciños de Santa María, de Santa María do Sol, de Santa María do Caramiñal e, por suposto, de Santiago do Deal. Vivan as festas do Nazareno. Viva a Pobra do Caramiñal. Que, bueno, porque está desportando este ataúde tan pequeno? Sí, porque el nieto della, le detectaron leucemia, sendo un bebé, y entonces se ofreció, si curaba, se llevaba un ataúd al santo, y el niño se curó, está mejor, y entonces pues hacemos la ofrenda de la caja. Isto que sucedeu, fai pouquiño ou xa fai moi poquito? El niño está recuperando, pero bueno, pero por un salía del hospital y ya está en casita y ya es otra cosa. Bueno, imagino que a raíz de esto supoño que será unha tradición por anos. No, esto lo haces este año y... Claro, eso depende de cada persona, ¿sabes? Hay quien le ofrece llevar todo 3 o 4 años, o hay quien se ofrece ir vestido hasta que se muera. Eso depende de cada uno ya. Ya estamos. Si nos podes comentar, neste caso, ves ofrecida? Sí. Podrías nos comentar por qué? Por unha enferma. Ofrecín a caixa por unha familiar enferma. Actualmente está mal? Está mellor. Está mellor, está recuperando. Sí. Crees que o Divino Nazareno realmente importante? Para mí, sí. Sí. É a primeira vez que ves a esta... Desde hai 12, 15 anos vimos. Viñaches ofrecida naquel entón? Vimos todos os anos. E así seguirá sendo, non? É, así seguirá sendo. Sodes daqui da Pobra? Nós somos do Coristanco. Todos os anos non vos perdedes isto? Non. A ver, ben ofrecido a... Ben o meu fillo. Nos podes comentar por qué? Porque ten un mal na espalda, gástanse os discos da columna. Entonces, claro, ofrecémoslo ao Nazareno, xa é a segunda vez que ven. Xa viñamos hai 2 anos, agora este ano outra vez. Xa operaron 3 veces, entonces estamos a ver se que ofrenda, polo menos, que lle quiten o dolor, polo menos, así como se lle pasa. De momento sigue exactamente igual ou aínda... Está máis ou menos igual, máis ou menos igual. Entonces é xoven que ten 37 anos, e a cas operacións estamos igual, entonces tenemos que ir por outros medios.
Non te preocupes, eres de aquí, da Pobra? Non son. De onde ves? De Boiro. E que ves todos os anos a procesión? Sí, normalmente hai uns anos que estou vindo todos os anos na procesión. Por devoción? Sí, por devoción. Bueno, imagino que é unha tradición super importante, non? Sí, moi importante. E bueno, con moita devoción. Non nos estamos poñéndonos, pois máis ou menos onde está a xente, e viñemos ca nosas veliñas e a ver, así. Vos vides ofrecidas? Sí. Nos podes comentar polo que? Bueno, ben por salud do marido e, bueno, para pedir algo suerte para os fillos e para todos. De onde vindes? De Padrón. É que tan importante é conservar unha tradición como esta? Pois a mí encántame todo isto, porque a xente ben se ve, se non fora importante para a xente, non había tanta xente como hai aquí. Ten que ser algo moi, eu xa digo, foi a primeira vez, pero ten que ser moi importante para a tradición. O próximo ano estaredes por aquí outra vez? Intentaremoslo, claro que sí. Pois que se manteña ben a súa saúde. Gracias, bons días. De onde vindes? De Olveira. Nos podes comentar por que estades aquí por devoción ou vides ofrecidos? No, vimos os ofrecidos. Por devoción e ofrecidos. É porque estades ofrecidos? Por enfermedad. Un familiar? Non, nos. El e eu. El máis ben. Sí. É a primeira vez que vides? No, eu levo 6 anos e ele é a primeira vez. E que tal, como está sendo a xornada de hoxe? Bueno, de momento moi ben. De momento, esperemos que non chova, moi ben. De momento parece que o tempo quere respetar a tradición. Quere respetar a tradición, sí. Se mellora a súa saúde, ímolo ver aquí o seguinte ano? Teño que intentarlo, senón teño que intentar vir. Encanto diz que hai que vir encanto estean vivo, bueno, pois hai que virlo. Unha vez que che meten aí, pois, ainda que eu estou un pouco así, un pouco máis ou menos que non, pero bueno, hai que facer caso a quen non fai, Está indo a xornada da procesión das mortallas? Bueno, pois en principio, ben, sabedes que hai moita xente e parece ser que o tempo vai aguantar, non? Estábamos temerosos porque podía caer chuvia, según estaban anunciando, pero bueno, de momento, según as últimas novas, que vai aguantar. Que tan importante é conservar unha tradición como esta, non, na Pobra? Bueno, esta tradición en concreto, ademais, o nazareno, debe ser, eu penso, non só eu, non? Os estudios todos parecen demostrar que é a procesión máis antiga que hai na bisbarra. Entón, conservala, desde logo, é un deber que temos non só todos os pobrenses, sino tamén toda a xente que ven aquí ofrecida. Esta xente que ven ofrecida, bueno, porque estábamos vendo antes, non, pois que veñen cos féretros. Exactamente en que consiste esta tradición? Para quen non o sabe. Bueno, esta tradición lle falta, digamos, estudios máis precisos, non? Pero hasta onde se sabe, según as últimas investigacións, parecese que ten un doble orixe. O sea, había unha procesión que era a procesión das mortallas, que parece que se retrotrae á época irmandiña, ou sea, que estamos falando pois do século XV. Bueno, pois por determinadas razóns, a finais do século XIX, o culto nazareno se integrou dentro desta procesión. O sea, que o que coñecemos hoxe como procesión do Nazareno, pois é a mistura de dúas procesións. A das mortallas, que é a máis antiga e que é a que levaba os cadaleitos, e a do Nazareno, que probablemente se integrou, pois eso, a finais do século XIX. Bueno, este é o foco, o día
máis importante, non, das festas do Nazareno, pero que a mí me gustaría saber tamén como foron o resto dos días. Bueno, este evidentemente sí que é o día máis importante porque é o leitmotiv, non, desta festa, o sea, a procesión do Nazareno, en torno á procesión do Nazareno é en torno á que se monta toda a festa do Nazareno. Os demais días, por suposto, foron estupendos, hai moitas actividades, moitas bandas de música, de feito, bueno, ahora estábame dicindo que as bandas que actuaron ayer, que foi impresionante, non? Hubo unha banda de gaitas increíble, pero bueno, todos os días hai actividades de todo tipo, ou sea, bandas municipais, bueno, outro tipo de actividades que desde logo a xente está entretenida todos os días. Primeira vez que ves a esta festa? Sí, esta sí. ¿Qué te está pareciendo? Pues muy bien, la verdad, porque encima venimos porque habíamos pedido por el Nazareno porque tuvo un accidente y pues para agradecerlo hemos venido aquí a agradecer, la verdad. Que as cousas non foran tan mal. Exactamente. También a ver si mejorar un poco todo, así que nada, a pedir y agradecer. Hemos venido. Como te atopas agora? ¿Cómo, perdón? ¿Cómo te encuentras? ¿Cómo me encuentro? Me encuentro bien ahora, yo cada vez mejor y ya, pues poquito paso a paso, ya espero volver a exactamente como estaba antes, así que poco a poco, la verdad. El próximo año te veremos por aquí en agradecimiento también. Sí, seguro que sí, porque además mi pareja es de aquí, así que vendré muchos más años seguro. Tu pareja es de aquí de Puebla y ¿tú de dónde vienes? Yo de Madrid. La promesa de siempre que pudiera de venir vestida del Nazareno. Y bueno, la promesa también se me cumplió. Sí. Eso é porque viñeches ofrecida? Me ofrecí, no, ni caja ni nada, me ofrecí solamente a venir en la procesión todos los años que pueda. E dende cando estás vindo? Pues mira, de haber por lo menos unos 6 años, porque hace 3 que murió mi marido, unos 6 años.
chegou un dos momentos máis agardados nestas festas, a procesión das mortallas, unha tradición das máis antigas de Galicia, pois remonta ao século XV. Miles de fiéis acuden á Pobra para mostrar a súa devoción e ofrecerse ao Divino Nazareno. Sodes daqui da Pobra? No, somos da Illa da Arousa. É a primeira vez que vides? No, xa vimos todos os anos, aí, desde pequenas. Que vos está parecendo este? Bueno, como sempre, máis ou menos. Pasa que, por mal tempo, a xente está desplazada. Sí, bueno, parece que choveu pouquiño, de momento está aguantando. Home, de momento sí, a ver como acabamos. Vos vides por devoción? Sí. Home, cousas que pasaron e que pasan, hai que vir. Vides ofrecidas tamén. Veño de carreira, pero eu son daqui da Puebla. Eu viñeches sempre aquí? Sí, casi todos os anos. Este ano con máis motivo. Con máis motivo? Nos podes comentar? Bueno, pois tuve a meu pai moi maliño, eu non estuve tampouco moi ben, todo influye. Ves ofrecida, entón? Sí, sí. E a fe fai que veñas. Mellorou? A cousiña está mellorando? Bueno, este ano non vexo tanta xente como outros anos. Pode ser que o tempo tamén influirá, pero bueno, xente sempre acude porque fe ainda temos moitos. E aparte, bueno, no teu caso, vexo que ves descalza. Sí, é unha ofrenda, vir ca túnica descalza e cobrando, cada unha ofrendese de súa maneira, Pero bueno, eu ofrecime así. O vindeiro ano veremos aquí de novo? Por supuesto. Sí. Mentras se poida, non? Mentras se poida, estarei aquí. Vindes, chicos? Yo de Murcia. De Murcia, por aquí? Eu de Palmeira. De Palmeira, un pouquiño máis cerca. Sí. De Murcia, sí. Ves de sempre ou é a primeira vez? No, yo dejé hace 4 años que no vengo porque la pandemia y todo lo demás me han impedido venir. Pero desde anteriormente, he venido siempre. ¿Vienes por devoción? Por devoción y por muchas promesas, sí. ¿Vienes ofrecida también? Sí. ¿Nos puedes comentar por lo que? Hombre, por la familia. É a primeira vez que ves? No, eu viño todos os anos. Cantos anos levas vindo? Pois desde unha vez que me operaron a min dos pés, pois xa. Dende entón, ves ofrecida? Sí. Sempre. Por qué? Pois porque teño moita fe ao Nazareno. Son daqui da Pobra. Que tan importante esta tradición? Para min é moi importante, con moita emoción e moita devoción e moito agradecimento. Vexo que ademais decidiches vir descalza, non? Si, todos os anos. Eso por qué? Porque síntome mellor descalza dándolle gracias ao Nazareno. É a túa ofrenda? Sí. Ves ofrecida este ano? Todos os anos. Todos os anos. Polo que? Pois por todo. En agradecimento a todo, á salud. E por devoción tamén? Por devoción e agradecimento, por darnos salud a toda a familia. Os que están detrás de ti son todos a familia? Todos a familia. E vides xuntos? Todos xuntos. E o vindeiro ano estaredes por aquí tamén? Perdón? O próximo ano? Si, hai salud, claro que sí. De Vilanova de Arousa. Que tan importante é o día de hoxe aquí? Moito. Ás veces sobran as palabras. Sí. Neste caso, sí. A emoción que hai por dentro, os recuerdos, todo eso. Non sei, é moi difícil falar cousas. Moi ben. Bueno, pois simplemente que sexa un bo día de tradición e de fe. Gracias, moitas gracias. Festeiros, imos ir un minutiño a publicidade, así que agardades sentados porque estamos agora de volta.
organiza Concello de A Pobra. Colaboran Excavacións Nima, construción de naves industriais, estruturas, edificios, vivendas unifamiliares, obra pública e privada. Ler Librarías, temos todo o necesario para a volta ao cole, libros, mochilas, xogos educativos, papelería e libraría. Gasóleos Puebla, estación de servizo Repsol, distribución a domicilio, industrias, comunidades, lavado, neumáticos e tenda con produtos para ti e o teu vehículo. Ti de onde é? De La Coruña. De La Coruña. Que o que acaban de facer? Lle entregaches a... Eso, como una bendición, de alguna manera. En vez de que lo haga el cura, pues es una bendición de algo que quieres. É a primeira vez que ves aquí o Nazareno? Vengo todos los años. Dende cando? Desde hace 10, 15 años aproximadamente. Ves por devoción? Ves ofrecida? Bueno, un poco por devoción. Seguiremos che vendo aquí os vindeiros anos? Si Dios quiere, sí. Claro que sí. Siempre tus fieles esclavos, vive el mundo, Señor, ten piedad. A fe e a tradición son indudables nesta festa do Nazareno, pero é que toda boa festa ten unha boa verbena, e como non o noso equipo tamén estivo ali para recoller os mellores momentos da verbena, da festa e dos fogos de artificio.
Tataki de atún y filetes de atún con un toque marinado. Campos, todo el sabor del mar en tu mesa.